¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos os socialistas van pedir un pleno extraordinario para que o concelleiro Jorge Duarte dé as explicacións oportunas sobre o presunto trato de favor a algúns locais de ocio que está a investigar a Fiscalía. O PSOE, di o seu voceiro Paco Reyes, fai esta solicitude despois de que o goberno local non informara do caso aos voceiros da oposición. Mañá a Fiscalía chamará a declarar a 4 funcionarios no marco da investigación aberta por un presunto trato de favor por parte de Jorge Duarte con algúns locais nocturnos. O Ministerio Fiscal ten no seu poder 4 expedientes cuxa asinatura, segundo a denuncia dun particular, dilataba no tempo o concelleiro de Espazos Cidadáns para evitar sancións e peches neses PAFs. Así as cousas, o voceiro do PSOE anunciou hoxe que pedirá convocatoria dun pleno extraordinario para que o goberno local dea explicacións do ocorrido. A situación é que, non sendo o alcalde quen convoque a xunta de voceiros, ca invitación, insisto, do concelleiro para que poda dar as explicacións aos voceiros dos diferentes grupos municipais, pois nos entendemos que a fórmula institucional que temos para que o concelleiro teña oportunidade de dar explicacións e, por tanto, tamén para recibilas o resto da corporación é precisamente esa convocatoria dun pleno extraordinario de maneira que é urxente e de maneira que teña, ademais, pois a comparecencia do concelleiro. É que, de feito, o voceiro do PSOE lamentou terse enterado do caso a través da prensa. Tras amosar a súa confianza plena na xustiza, Paco Reyes asegurou que, de confirmarse as sospeitas, estaríamos ante un caso moi grave. Por certo, que o Concello vén de convocar unha mesa de diálogo co sector da hostalería nocturna. A reunión que terá lugar o 5 de outubro chega despois das queixas do sector pola dureza no cumprimento da normativa por parte do goberno local. En outra orde de cousas, seguimos coa Semana da Mobilidade. Hoxe celebrouse o Día sen Coches nunha xornada na que o autobús urbano foi gratuito. Esta medida trata de fomentar o uso do transporte público e parece que foi ben acollida polos composteláns. Iso si reclaman máis carrís bici para poder utilizar a bicicleta como alternativa ao coche privado. Voy al hospital e voy a coger el bus. Pero no recordaba que era el día gratuito, es verdad, lo he oído en la radio y no me acordaba, tengo el dinero en la mano y no me acordaba que era gratuito. Máis dun levou hoxe unha agradable sorpresa ao enterarse de que o bus que adoita coller para desplazarse era gratuito e que nesta xornada celebrouse o Día sen Coches e para fomentar o uso do transporte público os autobuses urbanos foron gratuitos en todas as rutas. Dita medida parece que foi moi ben recibida polos santiagueses, pois son moitos os que aseguran que só collen o coche para desplazarse dende outro lugar ata Santiago, pero para moverse dentro da cidade optan polo bus. Para ir a clases e tal é pouco máis, porque como vivo lexos teño que traer o coche casi sempre. Entón, no fin de semana non estou aquí. Entón, para vir ata aquí utilizo o coche, para moverme do piso á clase sí que utilizo o bus. Todos os días, tanto para traballar como para moverme polo centro de Santiago, porque vivo aos afores, vivo en Fontiñas, entón, por eso, sí, xa me enterei que era gratuito cando entrei no autobús, nada, pareceme moi ben que teñan un día así. A ver, por Santiago o coche a veces non te compensa, sobre todo para xente que vive polo centro de Santiago ou queres vir a facer unhas compras a Santiago, non che compensa, é moitísimo mellor o autobús urbano. Non te sitio para aparcar, ou a lo mellor xa non é eso, tardas moitísimo tempo en aparcar, e por eso, o coche a lo mellor utilizo na fin de semana, nada máis. Si, de feito xa vin nele e agora vou coller outro outra vez para ir a Choupana, facer un enlace, e me parece fenomenal. Salvo que sea unha emerxencia moi grande ou teñas que levar un bulto grande ou algo así, non utilizo nunca o coche. Tamén hoxe se aproveitou o Día sen Coches para fomentar o uso da bici e para iso cedéronse gratuitamente bicicletas dende os aparcadoiros de Salgueiriños e Santa Marta e dende a estación de autobuses. Con todos, os composteláns reclaman que se fagan máis carrís bicis na cidade, pois creen que non está adaptada para este tipo de transporte. Sí, penso que debería estar máis adaptado, porque non hai apenas carriles bici, pero eu non o utilizo para moverme dun sitio a outro. Creo que, a ver, carriles bici non creo que polo centro, por aquí non hai moitos carriles bici, realmente non hai ningún. Polas aforas sí, pero despois por dentro, creo que sí que, bueno, podrían incluir un pouco máis de carriles bici. O sea que hai solo en Fontiñas, hai unha zona e non está preparado isto para andar en bicicleta, nin casi para andar a pé.
porque os meis das lousas móvense. Ah, de hecho, estaba concursando en la universidad para conocer un poco más sobre la bicicleta y todo esto, pero veo que no hay muchas bicicletas en la ciudad. A iniciativa de Oxe enmárcase na Semana Europea da Mobilidade, que quere fomentar a mobilidade sostible e o desenvolvemento de boas prácticas que contribúan a diminuir os problemas que está a causar o aumento de tráfico nas cidades. E se queren facer algo de exercicio e ademais por unha boa causa, apunten esta data o 2 de outubro. Nese domingo celébrase a 15ª edición da Andaina o Pedroso que organiza o Club Deportivo Fontiñas. O recadado será destinado a UNICEF Galicia. Pasa la mañá paseando e enriba dun xeito solidario. Ese é o plan que propoñen dende o Club Deportivo Fontiñas pro domingo 2 de outubro coa andaina solidaria O Pedroso. Esta camiñada leva xa 15 edicións e pese ao mal tempo, cada ano vai acadando máis participantes. O ano pasado, por exemplo, non tivemos moita participación polo tema do tempo. Tivemos no 2014 110 apuntados, unha recadación de 550 euros, e o ano pasado solamente foron 65, foi un día moi malo. En compensación, organizamos o ano seguinte, que foi en abril ou maio deste ano, a subida ao Monteviso, tamén para UNICEF, e ali sí que xa tivemos 160 persoas apuntadas, unha recadación de máis de 800 euros, que foi íntegramente para UNICEF. A camiñada sairá ás 10 da mañá da Praza do Obradoiro. Percorrerá Rodrigo de Padrón, o Paseo dos Leóns, o Campus Sur, a Carballeira de San Lourenzo, un tramo do Camiño a Fisterra e a Selva Negra ata o Cumio do Pedroso. Unha vez arriba, a andaina rematará na Granxa do Xesto. A inscripción é de 5 euros e pode facerse ata o 30 de setembro na sede do Club Deportivo Fontiñas ou en UNICEF. Para os que o deixen para a última hora, que saiban que tamén poderán apuntarse no propio día da camiñada. E para os que non poidan participar, existe unha fila cero na que facer achegas económicas. En clave de sucesos, o Tribunal Supremo decidiu pospoñer o fallo sobre os recursos de casación presentados por Rosario Porto e Alfonso Basterra contra a condena de 18 anos de cárcere polo asasinato da súa filla, Asunta Basterra. A decisión do Tribunal de aplazar para outra sesión a sentencia definitiva coincide co terceiro aniversario do falecemento da pequena. O corpo sen vida de Asunta Basterra aparecía na madrugada de tal día como hoxe, o 22 de setembro de 2013, despois da súa desaparición no día anterior. O cadáver foi atopado nunha pista forestal de Teo e as sospeitas sobre a implicación dos pais da menor non tardaron en chegar por parte dos investigadores. Finalmente, tras a celebración dun xuízo con xurado popular, Rosario Porto e Alfonso Basterra foron condenados pola Audiencia Provincial a 18 anos de prisión polo asasinato da súa filla. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratificaría esa condena, pero aclarando que a autora material era a nai da cativa, pero co coñecemento e colaboración do pai. Os monicreques volverán invadir a cidade grazas a unha nova edición e xa van 21 do Festival Internacional Galicreques. Desta vez está adicado a Latinoamérica. De feito, serán 21 compañías as que se poñerán en marcha dende o vindeiro sábado e a metade delas proceden do outro lado do Atlántico. Xa pasaron máis de 2 décadas dende que no outono Santiago se converte no referente do Teatro de Monicreques e Bonecos grazas ao Festival Internacional Galicreques. Nesta 21ª edición poderemos desfrutar de 24 espectáculos de 21 compañías entre o sábado 24 e o 2 de outubro. O certame centrarase este ano no Teatro de Monicreques de Latinoamérica con 11 grupos convidados. Este ano estamos centrados en Latinoamérica. Temos compañías que é a primeira vez que van estar aquí na península, a primeira vez que van estar en Europa, como é a compañía de Tarbol Teatro de Perú, Tres Tigres de Argentina, o espectáculo de cine a mano de Loxo Títeres tamén é a primeira vez. Pese ao protagonismo das compañías de fora, o Teatro Galego tamén terá un espazo destacado na programación con 8 espectáculos. E aínda que as actuacións serán na súa maioría para todos os públicos, haberá 12 funcións preescolares. Son funcións moi cuidadas, onde non só
os rapaces e rapazas asisten a la función teatral, senón que tamén facilitamos unha conversación cos artistas, co espacio, unha explicación a veces das técnicas, ¿no? E dentro dos espectáculos, pois eso, temos espectáculos de todo tipo, ¿no? De marionetas de fío, títeres de luba, sombras, espectáculos como este de Area. Un ano máis o festival concede o Premio Galicreques, que desta vez recaerá en Tópico, Centro Internacional del Títere de Tolosa, único espazo de toda Europa dedicado íntegramente ao mundo das marionetas. E a Fundación Eugenio Granel vende presentar unha exposición que ten como obxectivo inculcar a educación patrimonial. É dicir, quere concienciarnos de que o legado é de todos e todos temos que axudar á súa conservación. A cultura, a historia, a música, o pensamento ou o medio ambiente conforman o patrimonio. Ca idea de concienciar de que o patrimonio é moi amplo e de que é o noso deber coidalo, inaugurouse hoxe unha exposición na Fundación Granel, que trata de simbolizar esta obriga de xeito abstracto en un espazo adecuado para a reflexión. Mostrar de unha maneira un pouco divertida e visual ideas que a veces son abstractas, que tienen que ver con el tema del patrimonio y de su conservación, porque a fin de cuentas creemos en la idea de que el patrimonio es global, es un bien de todos y todos podemos de alguna manera participar e implicarnos en lo que sería su conservación, porque es nuestra memoria y es nuestra identidad. A exposición comeza no corredor cunha caixa de galletas chea de obxetos persoais de Granel e cunha foto de arquivo da biblioteca da Fundación. A idea, segundo a comisaria da exposición, é reflectir o instinto do ser humano de conservar certos obxetos por supervivencia. A exposición empeza no que é o pasillo. O pasillo é un espacio arquitectónico que ten que se conservaron una serie de elementos de la arquitectura antigua del Pazo. Entonces, veréis que tanto en este espacio, que están las vidrieras, como en los pasillos, hemos querido no taparlos para que se vea. Pero al mismo tiempo, veréis que queremos que esté presente Granel. Y está presente, pero está presente a través de reproducciones y a través de su colección de objetos. A exposición quedaba hoxe inaugurada e poderá visitarse ata o vindeiro 27 de novembro, de martes a sábado en horario de mañá e tarde. Xa ven que hai moitas propostas para o seu tempo de lecer, pero aínda así boten un ollo á nosa axenda cultural. Vemos agora como teremos o tempo nos vindeiros días. Como sempre, a información recollémola de Meteo Galicia. Mañá venres teremos unha xornada de tempo seco e soleado. Así os ceos permanecerán pouco anubrados, aínda que haberá bancos de néboas matinais en comarcas do interior. Entrarán nubes altas polo oeste co avance da tarde. As temperaturas mínimas non van ter cambios e as máximas subirán.
O sábado despertaremos con ceos bastante despexados. A medida que avance a tarde, as nubes irán xeralizándose, e xa durante a noite e a madrugada do domingo chegarán as chuvias. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas van descender. Os ventos serán moderados do sur. O domingo, tras o paso da fronte na madrugada do sábado, agárdase que se vaya recuperando a influencia das altas presións. Deste xeito, os ceos alternarán nubes e claros, con posibilidade de algún chubasco illado ás primeiras horas. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso. Mañá venres en Santiago teremos bancos de néboas pola mañá, que irán desaparecendo co avance do día. Así, pola tarde, o ceo estará despexado e aparecerán nubes cara noite. Mañá sábado esperanos unha xornada de nubes e claros, e xa pola noite chegarán as chuvias. As temperaturas máximas van descender e as mínimas non van ter cambios. O domingo os ceos alternarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas máximas van subir ata os 20 graus e as mínimas baixarán ata os 11. O vento soprará feble do norte. E ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de xoves. A continuación volvemos no Preguntoiro. Na nosa entrevista de hoxe acompáñanos o delegado en Santiago da Federación Galega de Atletismo. Con el imos falar do circuito de carreiras saudables Corresán. Volvemos agora, graciñas por atendernos.